Moi bons días, buenos días a todos. Moitas gracias por estar hoxe aquí esta rolda de prensa. Quixera, en primer lugar, iniciar dando a situación de como está a epidemia neste momento. Temos en total 311 casos activos, ningún na UCI, 4 en unidades de hospitalización e os restantes 307 en domicilio. Tamén levamos a día de hoxe 409.000 probas diagnósticas entre PCRs e test serolóxicos. Estamos tamén, como saben, en estudio dos brotes que temos neste momento na zona de A Barbanza, que está controlado, non hubo ningún cambio. E na zona da Mariña, pois estamos todavía na fase de control de contactos. Neste momento temos o que son directos 11 casos e hai 2 núcleos tamén na mesma Mariña que posiblemente estén relacionados, isto que están ahora mismo os membros de saúde pública investigando, que poderían alcanzar a un total de 18 no brote da Mariña, si se confirman estes casos que hasta ahora en casos orfos, é dicir, que non tiñan unha relación causal con o brote orixinal, posiblemente relacionado con o porto de Burela. Como digo, en este momento estamos facendo os estudios de contactos e facendo probas diagnósticas. Bueno, primeiro que quería añadir, lóxicamente, en dos datos é que non acabamos todavía non vencimos a pandemia, estamos en unha fase boa, unha situación epidemiolóxica boa, a segunda comunidade con menos incidencia acumulada nos últimos 7 e 14 días, pero todavía seguimos traballando por facer que esta situación sea estable durante todo o tempo posible. Pero o virus, como decimos, está circulando e buscando cidadáns sensibles. Por eso, seguimos recordando a situación da poboación para tomar as medidas oportunas de prevención que ahora mismo son tan importantes como as diagnósticas de tratamentos por parte dos servicios sanitarios. Como se lles adiantou, onte o Consello aprobou os protocolos coas medidas de prevención necesarias para que o desenvolvemento de distintas actividades de lecer, de ocio e de tempo libre se poidan levar a cabo coas máximas garantías de seguridade sanitaria. Todas as medidas contan con o aval dos expertos do Comité Científico, o Comité Clínico, formado por 35 expertos sanitarios de nosa comunidade. Tamén quero agradecer a asesoría xurídica da Xunta de Galicia a revisión destes protocolos para aqueles aspectos, sobre todo tipo legal, que tamén é necesario revisar. E tamén se fixeron, para chegar a estes protocolos, a estas normas, consultas aos sectores implicados, para saber a súa situación en cada momento. Nestas normas que se aprobaron onte no Consello da Xunta, queremos remarcar algunhas ideas xerais que siguen sendo tan válidas como ao principio da pandemia e recuperar e dar máis importancia, se cabe, ao criterio de utilización da máscara. A máscara sigue sendo un elemento importantísimo, tanto nos espacios a aire libre como nos espacios en lugares pechados. Pero incluso nas actividades a aire libre, que hasta ahora moita xente, polo que estamos vendo, pensa que simplemente é suficiente estar en un área grande. Temos que ter en conta que a distancia física de 1,5 metros sigue sendo fundamental. Eso a veces é difícil de establecer en paseos en estes momentos que estamos xa en verán e onde a xente está chegando a lugares para pasar uns días de lecer. Por lo tanto, entendemos que a máscara é esencial utilizala tamén, como decía antes, al aire libre nos espacios pechados, porque esa distancia de seguridade donde hai xente é difícil mantela, aunque estemos paseando, circulando por amplias avenidas.
Solo no ámbito máis rural, onde claramente non haya incidencia, a máscara non sería necesario. Seguir recordando esa distancia física de 1,5 metros que debemos manter durante toda esta fase, ahora mismo, como digo, máis estable, pero que todavía con incidencia de virus, e recordar os aforos. Os aforos son moi importantes dentro dos conceptos que vamos a establecer dentro desas normas, tanto, como digo, nos lugares que se podan ter máis número de persoas. Hai que respetalos, hai que seguir claramente as indicacións dos responsables da organización deses eventos ou das policías correspondentes. E tamén quero recordar a hixiene de mans e a hixiene respiratoria como un elemento fundamental que nos axudou a chegar hasta aquí e que nos debe seguir acompañando. Para iso, temos que seguir pedindo a responsabilidade individual de toda a sociedade. A sociedade galega é unha sociedade madura que hasta ahora o fixo, creemos, de forma, desde logo, encomiable e que ten que seguir sendo así. E fago especialmente un chamamento ás persoas máis xóvenes, que en este momento, con finalización de exámenes en moitos casos, con máis tempo libre, podan establecer agrupacións de moita xente sin as condicións adecuadas. Creo que é moi importante recordarlle a este sector de poboación que seguimos en un estado de dificultad para todos e que, desde logo, non podemos tirar por terra todo aquilo que conseguimos. Por lo tanto, a todos, seguir con especial criterio a hora de facer os desplazamentos a actividades sociais que ten, con esa palabra tan nosa que sirve de campaña, o sentidiño. Hai que seguir aplicando. E tamén pedimos a colaboración dos corpos e forzas de seguridade para facer cumprir estas normas. É moi importante a información que eles poden transmitir á poboación e poder chegar e recordar en cada momento que podamos ter unha actitude responsable. E para ello, por suposto, a coordinación cas autoridades locais e tamén ca delegación do Goberno para que esa coordinación entre todos os estamentos, todas as administracións públicas, podamos vencer e facer un control destas normas, que son normas, como decía antes, con unha base, con un criterio asistencial claro, un criterio clínico, e que nos van a servir, nos deben servir para, desde logo, vencer a epidemia. O persoal sanitario sigue traballando sin descanso, desde a atención primaria, a atención hospitalaria, a saúde pública, tamén as urxencias e emerxencias, en todo momento siguen traballando, pero necesita a complicidade de toda a sociedade. O que pedimos en este momento é que todos seamos un equipo, que formemos unha unidade frente a un enemigo común, que en este caso é o coronavirus. Por tanto, moitísimas gracias a todos por a colaboración, tamén os medios de comunicación que tanto esforzo están facendo para chegar esta información a toda a poboación e, desde logo, temos claro que xuntos podemos vencer a esta epidemia. Moitas gracias. Bueno, moi bons días. Como decía, o conselleiro de Sanidade adiantaba xa, e onte o presidente na rolda de prensa despois do Consello da Xunta deu algunhas pinceladas as partes máis importantes dos protocolos de prevención ante a COVID-19 que onte tiveron o visto bo do Consello da Xunta de Galicia e que eran das actividades máis usuais ou con máis número de usuarios, especialmente conforme vamos entrando nas datas de verán, eran dos que todavía necesitaban esa regulación, porque ademais eran actividades que dentro da desescalada aínda non estaban funcionando. De feito, a día de hoxe e hasta 1 de xullo, na súa meirande parte, o siguen sin facer. Por lo tanto,
o que estivemos facendo durante estas últimas semanas foi ter un diálogo, é dicir, que intenso e creo que ao final fructífero, porque as medidas que están recollidas nestes protocolos, que son obxecto desta comparecencia, pois, foron discutidos cos profesionais e cos empresarios destas actividades que se regulan con estes protocolos que levaban, dende logo, sen funcionar moitos meses, a día de hoxe ainda non o fan, e que, polo tanto, estaban demandando poder facelo, eso sí, con todas as garantías sanitarias. Eu teño que agradecer aquí pois a responsabilidade dos interlocutores que tivo a Xunta de Galicia para acordar estes protocolos, que é certo que eran os primeiros interesados, e o siguen sendo, en que as garantías sanitarias sexan o primeiro que se teña que observar no desenvolvemento dos seus negocios ou das actividades das que son protagonistas. Por lo tanto, agradecemos mesmo a súa comprensión o entender que si estas actividades se poñen en marcha, como así o van facer a partir de 1 de xullo, ten que ser baixo unhas condicións de garantías sanitarias ás que en ningún caso se pode renunciar. É certo que a reactivación económica é importante tamén, pero nestas actividades, en todas, pero nestas, se mo permiten especialmente, as garantías sanitarias teñen que estar presentes e, polo tanto, cumprindo as condicións destes protocolos o van estar, sin ninguna dúbida, e estas actividades poderán comenzar, como decía, a funcionar a partir do 1 de xullo, en dúas fases, ademais. A primeira será durante todo o vindeiro mes, ata o 31 de xullo, e despois, analizada a situación ao rematar este mes, e se non se produciran outras incidencias, se volverían a revisar as condicións que se establecen nesta primeira fase ata o 31 e decidir se poder haber un cambio de aforos, mantendo as outras medidas de seguridade, pero especialmente un cambio de aforos para poder aumentálos, sempre cando a evolución epidemiolóxica fora favorable. E tamén, pola contra, e allá que non sexa así, se houbera que reducilos e mesmo suspender as actividades, pois tamén está previsto no protocolo esta posibilidade, nos protocolos, estas posibilidades, por suposto. Como decía o Consello de Sanidade, hai unha serie de medidas xerais que se aplican a todas estas actividades que agora se regulan e que teñen que ver co distancia interpersoal, con higiene frecuente, a limpeza frecuente, utilización de mascarillas, tanto os usuarios como os traballadores das actividades. Esas son medidas xerais e despois teñen cada unha as súas peculiaridades que ora lles paso a relatar. O primeiro protocolo ten que ver cos locais de ocio nocturno, insisto, agora pechados, excepto nas terrazas, que xa levan funcionando unhas semanas. Agora se poña en funcionamento tamén o interior destes locais cun aforo limitado a 2/3. É inferior ao aforo que agora mesmo está previsto para outros locales de hostelería, restaurantes e bares, que dun 75%. Aquí queda limitado nesta primeira fase, ata o 31 de xullo, ata os 2/3. Non así nas terrazas, que poderían utilizarse, como no resto das terrazas de hostelería, estamos falando de lugares ao aire libre, ata un 80%, pero que no interior dos locais o aforo máximo vai ser de 2/3. Tamén a pista de baile, moitos destes locales dispoñen de pista de baile, se establecen unhas condicións específicas que teñen que ver coa mantemento da distancia interpersoal, que é de 3 metros cuadrados nas pistas de baile. Xa digo que este aforo de 2/3 se poderá revisar, esperemos que alza, se a situación epidemiolóxica así o permite, a partir do 31 de xullo. Xa digo, a utilización da máscara no interior dos locais será obligatoria, tanto para os empregados como para os usuarios, e estes locais deberán ter, ademais, un sistema de rexistro das persoas obrigatorio que o teñan todos estes locais e voluntario para aqueles usuarios aos que se lles pedirá, en todo caso, os seus datos. É voluntario dalos, pero, dende logo, será obligatorio pedilos. E agardamos da responsabilidade das persoas que entendan que se piden no seu interese por si houbera algunha situación na que fora necesario facer un rastreo dos posibles contaxios, poder telos localizados ante calquer brote e actuar de xeito inmediato. Por lo tanto, xa digo, obligatorio que existan estes rexistros, voluntario dar os datos, pero, dende logo, moi aconsellable. Se eliminarán os 28 días estes datos e, dende logo, en ningún caso poderán ser utilizados por unha
administración distinta, por suposto, ninguna entidade privada, solo pola administración sanitaria, no caso de que fora necesario, porque se producira algún brote, fora necesario localizar a determinadas persoas. Xa digo, 28 días se eliminaría, en ningún caso sería utilizado nin con fines privados, nin con fines comerciais, nin con outro fin que ser utilizado pola administración sanitaria. Respecto das verbenas e festas populares, que é outra actividade que a día de hoxe aínda non se está producindo, pois tamén hai outro protocolo que desenvolverá toda esta actividade, tamén falado coas diferentes asociacións que representan un sector con moitos traballadores, igual que o local de ocio nocturno en Galicia, e que demandaban hai tempo poder retomar a súa actividade, tamén os primeiros interesados en que fora con todas as garantías sanitarias. Pois ben, esta se dá neste protocolo que vai exixir que exista unha distancia entre as persoas que acudan ás verbenas e festas populares de 3 metros cuadrados, que é, por exemplo, a mesma distancia que se pide nas praias. Tamén, neste caso, haberá aforos máximos, falamos de 1000 persoas se a superficie do recinto, que deberán ser recintos pechados, delimitados de algún xeito para acotar eses recintos, estamos falando de recintos abertos, pero que deben ser por algún sistema acotados, 1000 persoas se falamos de superficies menores a 8.000 metros cuadrados, e se se supera esta superficie, 2.000 persoas como máximo. Por lo tanto, se poderán establecer sistemas, deberán establecerse algún sistema para controlar que efectivamente non se superan eses aforos. O primeiro, delimitar a zona do evento e, dende logo, ter tamén dous puntos diferentes, un para entrar e outro para saír. Iso tamén está previsto no protocolo. E tamén outra peculiaridade que se establece é que o escenario, cando haxa actuacións musicais, que será normal, é que este, cando menos, unha distancia de 4 metros cuadrados, e deberá ser unha distancia que se separe, por lo tanto, deberá unha delimitación de donde empece a haber público, que tamén deberá ter esa distancia interpersoal a que antes me refería. Tamén os asistentes a verbenas e festas populares deberán levar máscara e tamén deberán levalo os integrantes das orquestas ou dos grupos musicais que, na medida do posible, deberán intentar guardar a distancia persoal entre eles e, en todo caso, deberán tamén utilizar máscaras de protección. E, por último, tamén se regulan as atraccións de feira, que poden tamén empezar a funcionar a partir do día 1 de xullo. Tamén deberán observar esta distancia os usuarios de 3 metros cuadrados de distancia interpersoal e, cando se trate de instalacións que ocupen unha gran superficie, non é normal, pero pode habelo, tamén se exixen aforos que van a ser aquí máis pequenos que nas verbenas. En superficies de menos de 8.000 metros cuadrados poderá haber 700 persoas como máximo e, se superaran os 8.000 metros, se poderá chegar como máximo a 1.000. Ven que aquí os aforos, de acordo coas recomendacións do Comité Clínico, son algo máis limitados que no caso das verbenas. E, en canto ao uso das atraccións, se poderá ocupar ata o máximo que permita guardar esa distancia persoal a que antes me refería de 3 metros cuadrados. Se non fora posible guardar esa distancia, os aforos deberían quedar reducidos ao 50% da súa capacidade. Estes son os extremos principais destes protocolos. Onte veo o Consello da Xunta, despois de ter o visto bo do Comité Clínico, revisados tamén pola asesoría xurídica en canto aos extremos legais, basicamente algúns deles novedosos e que deben ter ese análise, como, por exemplo, o tema do rexistro, e que o que buscan é permitir que poidan empezar xa estas actividades, despois dunha valoración feita pola Xunta de Galicia, xunto cos empresarios e promotores deste tipo de actividade, chegamos á conclusión de que, establecendo estas medidas, é posible autorizalos, pero estas medidas, dende logo, deben ser cumplidas. Insisto en que, cando menos, a disposición manifestada e o compromiso dos empresarios e promotores como primeiros interesados é colaborar de xeito activo para que se observen en todo momento, insisto, como primeiros interesados, e, dende logo, aquí tamén demandamos a responsabilidade dos usuarios que teñen que entender, seguro que farán, que tamén son os primeiros beneficiados de que estas normas novedosas van supoñer, dende logo, unha novedade respecto ás celebracións e a utilización do ocio nocturno respecto a todo o anterior, deben ser
estrictamente observadas como garantía de que non haya que dar pasos atrás, non haya que volver a decir que estas actividades non se poden celebrar, como pasa toda agora, e como vai pasar ata un de xullo. Dende logo, a Administración, a Xunta de Galicia, dende logo, e agardamos que as outras administracións sexan tamén, nos imos a ser moi exixentes, falaba o Consello de Sanidade, de que nos diriximos a tanto a Delegación do Goberno como a Federación Galega de Municipios e Provincias, faremos o mesmo para demandarlle colaboración na vixiancia, que isto é unha tarefa e un interese xeral, non é competencia concreta de ninguna administración, é competencia de todas as administracións como primeiras interesadas en que se observen todas estas condiciones. Estamos falando da saúde da población, por lo tanto, demandaremos a colaboración das forzas e corpos de seguridade, por suposto, tamén das diferentes policías locais, e a Xunta de Galicia despregará un plan especial de unidade de policía escrita que xa dende este fin de semana, e especialmente cando empecen a funcionar estas actividades a partir do 1 de xullo, farán un dispositivo especial de presencia, de vixiancia, e, se é necesario, ou allá que non sexa necesario, en varias ocasións, de denuncia para a correspondente sanción para todas aquelas persoas que non estén, tanto sexan empresarios de locais como mesmo usuarios, que non estén gardando todas estas prevencións e todas estas medidas que se establecen no protocolo. Por lo tanto, empezamos a partir do 1 de xullo unha nova fase co funcionamento de todos estes locais, unha nova fase respecto a permitir actividades que ata agora non eran posibles. Estaremos moi pendentes e moi vixiantes do cumprimento e da evolución, o gallá, como decía antes, para permitir que a partir do 31 de xullo, despois desa primeira fase, podamos seguir mellorando os aforos. Iso quere decir que se está evolucionando ben e, sobre todo, que se están cumprindo todas estas normas que se establecen nos protocolos, e tampouco dubidaremos en ningún caso en facer o contrario se así non fora. Por tanto, apelamos á responsabilidade da xente, apelamos a ir pouco a pouco recuperando a actividade económica, recuperando a vida normal, e apelamos entre todos a seguir mellorando e non dar ningún paso atrás e reaccionar inmediatamente se houbera que facelo ante calquer brote, ante calquer situación que así requerise. Por tanto, moitas gracias e quedamos a súa disposición para calquera pregunta que queiran facer. Eu quería facer 3 preguntas. En primeiro lugar, as propostas de sanción, a tramitación, as cuantías, son as mesmas que no caso do confinamento? Daquela, digamos, a vía era e os concellos, a Policía Local facía propostas de sanción, a Delegación do Goberno era que tramitaba os expedientes, houve xente que incluso ingresou en prisión, digamos, a lei día o mesmo para o incumprimento da norma neste caso. A segunda pregunta era se hai novidades con respecto aos rebrotes no Barbanza e na Mariña, se sabe neste segundo caso cal foi a orixe xa. Quería saber tamén a opinión do Consello de Sanidade sobre a situación actual do número de casos que se registran en Galicia, os positivos activos que están a baixar pero moi lentamente, que digamos, analice fai desa circunstancia, porque na última semana apenas se reduciron os casos. Grazas. Sí, bueno, respecto ás sancións, que eu insisto, non son a solución, ni moitísimo menos. Eu creo que aquí a clave é que a xente se dé conta de que ten que cumplir, que isto vai no interese de todos. Por lo tanto, hai unha serie de sancións previstas, depende das situacións, tanto que se refire a lei de espectáculos, estamos falando en moitos casos de establecementos públicos, por lo tanto, deben cumplir unha serie de normas, empezando polo aforo, e iso está previsto e tipificado, e despois hai outras que teñen que ver, efectivamente, co que se está aplicando durante o confinamento respecto a concentración de persoas. Por tanto, non hai moitas novidades respecto a eso. Ora é certo que entra a lei de espectáculos porque estamos falando de locais que non estaban funcionando durante o confinamento, ora sí, e teñen que seguir respetando uns aforos que ora son moito máis limitados. Pero, insisto, estaremos vixiantes, que esperemos que esa vixiancia e esa maior presencia
empezando pola propia unidade de policía adscrita, sexa moito máis disuasoria que outra cousa, e que a responsabilidade da xente en que comportamentos illados poden supoñer un paso atrás para o consulto sexa moito máis potente que calquera ameaza de sanción ou calquera sanción que se impoña. Sí. Sobre o tema dos activos, comentábamos ao principio, os activos neste momento son 311, non? Sobre o día anterior son 22 menos, é dicir, está baixando. O proceso é un proceso que sigue uns plazos determinados, aqueles que están en domicilio despois de un período de 14 días, ahora pode incluso baixarse, non? O orde do Ministerio decía que incluso 10 días, se nos 3 últimos non hai fiebre ou tal, pois considerase que está curado, vai baixando a un ritmo, temos moi poucos. Falar ahora mismo de 311 casos é algo mínimo, non? Importante que na UCI siga sin haber nadie, importante porque evidentemente indicaría o pronóstico negativo. Tamén é positivo que en hospitalización quedan simplemente 4, un menos que no día anterior, e tamén é moi positivo que levamos moitos días sin modificación dos falecidos, non? Temos 619, co cual é unha evolución, como digo, boa. O dato que tamén señalaba antes, na incidencia acumulada nos últimos 7-14 días, somos a segunda comunidade con mellores cifras, non? Por detrás de Asturias. Por lo tanto, o que decíamos, o aspecto global da situación en Galicia é unha boa situación, confirmada despois da mobilidade que tuvemos xa anticipada entre provincias, co cual creo que se está facendo unha boa labor, pero é certo que todavía virus está, e sobre todo porque tamén a mobilidade a nivel externo de outros países, outras comunidades podan tamén facer que poda incrementar a circulación dese virus. Polo momento, os brotes que temos son eses dos brotes, os brotes de Ribeira que non hubo ningunha modificación nas últimas horas. Creemos que é un brote estable que afecta, como decía, 3 concellos do Barbanza, que pese a que decimos que é un brote controlado de 9 pacientes que están en domicilio todos, non hai ningún importante, para iso se fixeron 104 PCRs, é dicir, facemos por cada 10 PCRs un positivo. É tamén unha moi boa situación indicando que temos unhas condicións de diagnóstico moito máis alta que a incidencia que podamos ter. Na Mariña, nestes momentos, ese brote todavía non está pechado, están, como decía ao principio, parece que os estudios que están facendo Saúde Pública parece que va a unificar algún caso orfo que tiñamos no Concello de Burela e que posiblemente todo este relacionado. Si consideramos eses casos soltos orfos que había hasta este momento, podemos decir que, si se confirma, como digo, nas próximas horas nos van a decir, serían 18 casos. Elevamos máis de 110 PCRs tamén feitas en este brote, non? Como máis ou menos a proporción sigue sendo a mesma, é dicir, un de cada 10 é positivo. Por lo tanto, como digo, indica que estamos facendo un diagnóstico precoz, un estudio de contactos moi importante e cada positivo que aparece de forma illada no territorio leva o estudio de todos os contactos con as probas diferentes, non? Con lo cual, se un positivo non hai ningún positivo no seu entorno, nos seus contactos, queda un caso orfo, aillado, pero se aparecen máis de 3, se dice que hai un brote, non? Neste momento, os brotes confirmados son estes dous, e, como digo, seguimos facendo a labor que hai que facer, non? Estar pendentes do estudio, a atención primaria ten a posibilidade de pedir a PCR e en 24 horas temos os resultados. Temos tamén o 061 activado para que calquer chamada con síntomas que poden coincidir con esta enfermedade e logo con o novo teléfono de contacto para todas as persoas que cheguen aquí a Galicia é moi importante que entren en contacto, que chamen ao 881 00 20 21
e a partir de aí asignamos un médico de familia que será o que pida as probas necesarias en caso de que teña síntomas coincidentes con esta enfermedade. Tamén pedimos á Sanidade Exterior, dependente do Goberno da Nación, que nos remita toda a información daquelas entradas que les resisten, é dicir, que nos informen de todas as persoas que cheguen a Galicia entrando por, digamos, a súa cobertura, sea marítima, sea aeroportuaria, para poder facer un seguimento adecuado. E nós queremos facer un filtro adicional a maiores que con un listaxe que poda facer, está facendo xa saúde pública que se poda ir renovando periódicamente dos países, digamos, con maior risco en este momento, ¿no? En Europa, por exemplo, pues, evidentemente nos preocupa máis un viaxero que veña de Rusia que veña de Francia ou Alemania, ¿no? Pois iso é o que vamos a vixar, o que veña de Estados Unidos ou de Brasil en este momento. Por lo tanto, vamos a facer seguimentos especial a determinadas, digamos, oríxenes do que visita Galicia e ese teléfono quixéramos que o conoceran todos os cidadáns que este verán pois pudieran visitarnos. Estamos encantados de que nos visiten, pero tamén dando esa información de contacto directo con eles para poder facer, en caso necesario, o diagnóstico e o illamento preciso en cada caso. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? Un dato que, perdón un momentiño, que nesta confusión, porque máis foi o seto por acotar exactamente o que di o protocolo sobre as discotecas, creo que dixen que nas pistas de baile o requisito era manter a distancia de 3 metros cuadrados. Non é así, é manter un aforo máximo do 50%. Lóxicamente se utilizará mascarilla e, polo tanto, non se exixirá o mantemento de distancia nas pistas de baile, simplemente que se ocupe como máximo o 50% do aforo da propia pista. Eu quería preguntarlle ao conselleiro de Sanidade, na que sei que é unha competencia de política social, sobre as residencias da Mariña, simplemente como agora están valorando que este brote sexa aínda máis amplo, se contemplan ou ven unha data de levantamento desa medida da restricción das visitas nas residencias da Mariña ou, pola contra, estendela tanto no tempo como noutro ámbito xeográfico. Sí, lóxicamente, como ben saben, desde o primer momento da crise, Galicia tuvo claro que as residencias teníamos que ter unha especial atención sobre elas, ¿no? Este momento que se fixo, teñamos programado para esta semana iniciar unha segunda ronda de cribado en todas as residencias de Galicia. Fixemos unha primeira, PCRs a todos os residentes e ao persoal das residencias. Fomos a primeira comunidade que o fixo, en outras se facían test, pero PCRs a todos foi Galicia e dentro a planificación con saúde pública, asistencia sanitaria e a Consellería de Política Social decidiuse facer en esta semana iniciar a segunda fase, ¿no? Coincidente con o brote de a Mariña, se decidiu, lóxicamente, na área sanitaria de Lugo, iniciar nas residencias da Mariña. Con un afán preventivo moi cuidadoso, pois se decidiu que, mentre non tuviéramos os resultados das residencias da Mariña, estes días anulábamos as visitas, pero non porque haya ningún indicio de que ningún caso de os positivos teña relación ca residencia, simplemente porque estamos facendo o cribado desas residencias e en 2-3 días tiñamos resultados e, polo tanto, en un afán preventivo moi escrupuloso con a atención aos maiores, decidimos facelo así. Por lo tanto, non ten por que, digamos que na semana que ven será unha situación totalmente normal, con o mismo réximen de visitas. Certo que, como decimos en moitas das actitudes desta crisis, moitas cousas van a quedar, é dicir, o tema de facer as visitas con cita previa, con cuidados especiais, todo eso se va a manter, pero non a restricción que neste momento, xa digo, salvo en situacións moi especiales, podríamos voltar a facer. Moitas gracias. Non sei se hai máis preguntas. Moitas gracias a todos. Moitas gracias.